Este castro data da Idade do Ferro e estivo habitado desde o século IV a.C. ata o século I. Posteriormente, volveuse a ocupar brevemente ao finalizar o Imperio Romano. Ocupa 30.000 metros cadrados, dominando gran parte do val do río Tea. Polos seus lados, norte, oeste e sur, está defendido pola ladeira natural, mentres que o seu lado sueste presenta un impresionante foso escavado en roca e unha muralla. Neste castro destacan un alxibe para captar auga de choiva e un petroglifo en forma de serpe. Tamén chaman a atención as tenazas de ferreiro que se atoparon nel, así como restos de ánforas e porcelanas de orixe mediterránea e un mazo mineiro que actualmente se atopa no Museo de Ponteareas. Nalgunhas zonas do castro observamos cazoletas e pequenas canles para moer e limpar metais. Ata a propia serpe podería estar relacionada coa moenda de materiais diversos. Por tanto, trátase dun castro siderúrxico, no que se procesaban metais, ferro, estaño, bronce, ouro, e se comercializaba co Mediterráneo a través dos portos das rías ou do Baixo Miño. Os povos púnicos ou cartaxineses mantiñan un comercio continuo coa costa galega, comprando a estes castros minerais e achegando coñecementos técnicos. É moi posible, ademais, que neste castro houbese fornos para fundir bronce ou ferro, nos que se usaban tenazas como as atopadas para suxetar crisóis no interior de pequenos fornos de terra, nos que se molían os minerais.